Dende a plataforma SOS Sanidade Pública no Salnés convocouse aos medios para denunciar unha vez máis a situación que, segundo afirman, están padecendo na atención primaria. As portas do Centro de Saúde de San Roque en Vilagarcía foi o escenario no que diferentes rostros da vida política social da comarca denose cita para denunciar esta situación. As plantillas están baixo mínimos, hai unha temporalidade tremenda, a este ritmo vamos a deixar de conocer o que era o médico de familia, non? O que pensábamos como médico de familia, que era aquela persoa que te atendía prácticamente durante toda a túa vida. Rosa Casal, voceira da plataforma no Salnés, afirmou na súa comparecencia que os recortes nesta atención é un asunto que ven de moi lonxe, aínda que agora está chegando, segundo as súas propias palabras, a un nivel insostible que afecta a este servizo e xera innumerables problemas. O que acontece é que tamén a xente necesita atención e despois vai aos servicios de urxencias dos hospitais. Isto entón ocasiona ali ás veces que haxa colapsos e unhas listas de espera de atención moi grandes. Entón, pois, creemos que é momento de dar a coñecer, como levamos facendo moito tempo, a situación da sanidade, en este caso a atención primaria e os recortes que están a padecer. A finalidade destas denuncias públicas é clara, tal e como sinalou Rosa Casal. Recuperar o persoal, as camas, os orzamentos, o orzamento na atención primaria é moi precario. Por esta situación, dende a plataforma apelan á cidadanía para recordarlles que a sanidade é cousa de todos e recordan que en Compostela haberá unha manifestación o vindeiro 10 de febreiro e anuncian que no Salnés tamén haberá movilizacións simultáneas en todos os centros de saúde que conformaban a antiga área sanitaria. Ademais, anuncian que haberá autobuses dende os concellos implicados, salvo dende Vilanova de Arousa, para asistir á gran manifestación de Compostela. Aínda así, tamén insisten en que os veciños de Vilanova que queiran ir poderán reservar praza nos autobuses dos concellos limítrofes.